Ola, eu chamo-me Sandra e hoxe vou falar sobre este libro, titulado A señora Dalloway. Primeiro, falar un pouco sobre a súa autora, e dicir que Virginia Woolf foi unha escritora británica, autora de novelas, contos, obras teatrais e demais obras literarias, considerada unha das máis destacadas figuras do feminismo internacional. Este libro trata sobre Clarissa Dalloway, unha señora de clase social alta que se atopa pola mañá facendo recados, xa que pola noite organiza unha festa. No mesmo momento, noutro punto da cidade, atópase Septimus Warren, un veterano de guerra de clase traballadora que se atopa ao borde da loucura pola pérdida dun amigo. Á noite, á festa da señora Dalloway acuden todo tipo de persoas, e esta entérase do falecemento de Septimus, debido a que este se tirara por unha ventá. Ela ve esta acción como algo admirable, xa que considera un acto por preservar a pureza da súa felicidade. Eu este libro recomendo porque me parece que está moi ben detallado, xa que plasma certos sentimentos como poden ser a amargura ou a dor que sente Septimus e que o levan ao suicidio. E ata aquí o meu booktuber e grazas.